Moi bo día a todas e a todos. Vamos dar comenzo a esta sesión ordinaria prevista para as 12 da mañán, donde o primeiro punto do orde do día é a aprobación do borrador da acta da anterior sesión ordinaria de 28 de marzo. Non sei se hai algunha apreciación, matiz que introducir ou aportar. Non habendo, procedemos á votación. Votos a favor da aprobación do borrador da acta da sesión do 28 de marzo. Queda aprobada por unanimidade. Segundo punto do orde do día, delegación de competencias do Concello de Cereda do Cotobade a favor da Diputación para desenvolver as facultades íntegras de xestión tributaria e recadación da taxa pola entrada de vehículos con ou sen vao e reservas de vía pública temporais. Non habendo ninguna intervención, procedemos á votación. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Punto número 3. Aprobación inicial do expediente de modificación de crédito número 125 do Consorcio Provincial de Pontevedra para a prestación do Servizo contra Incendios e Salvamento. Ten a palabra o voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular, o deputado Jorge Cubera. Bos días, gracias, presidente, compañeiros, compañeiras. Traemos neste punto a proposta ao Pleno da aprobación do expediente de modificación de crédito a través dun suplemento de crédito, o número 1 deste ano 2025, é un crédito extraordinario financiados con cargo remanente líquido de tesorería para gastos xerais do Consorcio Provincial do Servicio contra Incendios, obtido da liquidación do orzamento correspondente ao exercicio económico 2024. Nos seguintes termos: no suplemento de crédito, no capítulo 2, prevese un gasto de 350.000 euros, no capítulo 4 de 1.000 euros e no capítulo 6 de 106.000 euros. E no crédito extraordinario, no capítulo 6, 1.300.000 euros. Ambas operacións totalizan un crédito de 1.757.000 euros. Uns fondos que se destinarán a cuestións como a renovación do vestuario, dos parques, a adquisición de material funxible de intervencións, realización de estudos e traballos técnicos, investimentos en novas maquinarias, instalacións técnicas, utillaxe, reposición de vehículos, adquisición de novos vehículos e outros investimentos asociados ao funcionamento operativo dos mesmos. Máis nada, presidente. Moitas grazas. Non sei se hai algunha outra intervención, se non procedemos á votación deste terceiro punto da orde do día, que é a aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 1/25 do Consorcio Provincial de Pontevedra para a prestación do Servizo contra Incendios e Salvamento. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Cuarto punto da orde do día, modificación das bases reguladoras do Plan de Obras e Servicios Plan máis Provincia 2025. Ten a palabra a deputada do Grupo Popular, María Ramallo. Moi bo día, moitas gracias, presidente. Bos días a todos. Tanto neste punto, o punto 4, como o punto 5 na orde do día, se trata de modificar tanto as bases reguladoras do Plan máis Provincia do ano 2025 como as bases que rixen o Plan extraordinario. O motivo é o seguinte: tratar de cambiar a redacción nalgunha das cláusulas para permitir que por parte dos concellos, na cofinanciación que haxa que realizar con cargo ao plan extraordinario, se poidan utilizar a liña 1 do plan máis provincia do 25 ou do 26. É dicir, foi solicitado por moitos concellos a hora de cofinanciar este plan extraordinario. Non estaba recollido inicialmente nin nas bases do plan máis provincia nin das bases do plan extraordinario e, polo tanto, permitirá efectivamente o que din nos seguintes aspectos. É dicir, ten que ser efectivamente plurianual, pero a súa execución, que abrangue máis dun exercicio, permitirá que os fondos do Plan máis Provincia, que non constitúen a financiación principal do investimento, poidan estén maioritariamente subvencionados un plan como é o Plan extraordinario e permita, polo tanto, financiar a anualidade de execución e o financiamento que corresponde ao devadito plan, é dicir, o Plan máis Provincia 2025, e permita tamén que con cargo o Plan máis Provincia 2026 se poida financiar a anualidade que corresponde á execución do financiamento dese 2026. É prácticamente o mesmo con respecto ao seguinte punto, que abrangue o que é a modificación das bases do Plan extraordinario, permitindo que os concellos poidamos, unha vez firmados os convenios do Plan extraordinario
coa aportación que teñen que facer desde o punto de vista municipal, ir abarcando, ir licitando, ir executando e, polo tanto, ir imputando. Eu penso que nos acarreará unha maior execución nun investimento que creemos con carácter extraordinario e para o que pido o apoio do resto dos grupos. A petición ven avalada por moitos concellos que se dirixiron ao Servicio de Cooperación buscando estas posibilidades para poder cofinanciar canto antes unha obra extraordinaria e, polo tanto, poder ir dando pasos administrativos na licitación e na correspondente execución que abrangará, sin dúbida, o ano 25 e o ano 26 do propio plan extraordinario. E pola miña banda, nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, María. Ten a palabra o deputado do Bloque Voceiro Nacionalista, don César Mosquera. Gracias, señor presidente. Bo día a todas e a todos. A ver, eu creo que entendemos ben. Ou seja, o que se daba por suposto que se podía facer, resulta que, ao leelo, pois varios secretarios, secretarias, interventores, interventoras sacaron outra literalidade que creaba un problema. Entonces, para maior garantía, pois redátase para que non haxa interpretacións que poidan darlle un carácter restritivo á intención que tiñan tanto unhas bases como outras no seu momento. Creo que é así, máis ou menos, non? O que hai. Bueno, obviamente, pois, a veces temos que andar modificando bases e facendo cousas destas porque senón un concello un interpreta que, outro interpreta que, outro interpreta non sei que, entón non hai que se cadra correctamente ou non me meto e ao final pois hai que modificar unhas bases cando entendemos que a intención de fondo era esa, vamos, porque si poden usar o plan máis provincia para colaborar ou para aportar unha parte a unha obra de outro plan, pois poderán facer un ano máis outro. En principio, non están as bases do ano que ven do máis provincia. Entón, en principio, non llevemos maior problema, polo tanto, vamos votar a favor. Bueno, moitas grazas. Señor Mosquera, ten a palabra Ana Laura Iglesias, voceira do Grupo Provincial Socialista. Moitas grazas, presidente. Moi bo día a todas e a todos. Bueno, punto 5 e 6, que xa, bueno, podemos decir que podemos debatilos prácticamente, perdón, 4 e 5 conxuntamente. Ven un pouco na liña do que xa pasou, non sei se foi o pleno pasado ou anterior, volven vostedes a traer aquí outra vez modificacións das bases tanto do máis provincia como do plan extraordinario. Non sabemos moi ben se é que a hora de redactar, realizar e facer o traballo de facer estas bases que vostedes decían que falaran tanto cos concellos ou as fixeron moi mal, porque xa é, non sei se a segunda ou a terceira modificación que traen aquí, ou é que eses concellos que din vostede que tanto lles chaman agora para modificar esas bases, tampouco sabemos que concellos son. Entón, bueno, non sabemos se se fan para beneficiar a uns ou problemas puntuais que poden ter algún concello para isto, pero, bueno, o que sí vamos a decir é que nos parece tremendamente extraño que se poida utilizar ou aprobar aquí agora que se poda utilizar uns recursos do plan máis provincia do ano 2026 cando é un plan que non está aprobado. Entón, claro, condicionar a utilización de uns recursos que obviamente van a proveer dun plan do que nin siquiera hai un borrador, porque non hai borrador do Plan máis Provincia 2026, non está aprobado polo Pleno o Plan máis Provincia 2026, entón nos parece un pouco delicado que se poida aprobar a utilización de recursos dun plan que non está aprobado polo Pleno. Entón, que se poidan utilizar os investimentos do Plan máis Provincia 2025 é obvio. Ese plan está aprobado polo Pleno e, polo tanto, se poden empregar eses recursos. O Plan máis Provincia 2026 non está aprobado. É un plan que pode salir ou non pode salir. Entón, claro, nos parece un pouco estrano que se traia precisamente esta modificación. No ano 2026, os concellos poderán empregar os recursos do ano 2026 cando este aprobado o Plan máis Provincia 26, pero que agora mesmo non está aprobado. É un plan que non hai, como digo, ni siquiera un borrador de proxecto, ni siquiera se aprobaron de forma provisional. Entón, bueno, a nós sí que nos resulta canto menos un pouco curioso que
se puedan condicionar o emprego deste Plan máis provincia 2026 sin estar aprobado o Plan máis provincia 2026. Entón, bueno, ante esta dúbida que a nós sí que nos asalta, adiantamos a nosa abstención a esta modificación, nada máis. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra no seu segundo turno de intervención dona María Ramaño do Grupo do Partido Popular. Moitas gracias, presidente. Simplemente porque as intervencións son un pouco distintas. Por parte do BNG parecía que quedaba suficientemente claro, non? Simplemente se trataba de reiterar, porque efectivamente había interpretacións ao respecto, para o parte socialista nin siquiera sendo redundante e incidindo nesta interpretación que era a que se quería dar, nin siquiera queda claro. Bueno, os expedientes están informados, foi a solución mellor, non coinciden no tempo, efectivamente, cando se aprobou o plan extraordinario, se aprobou moi posterior o plan máis provincia, e, polo tanto, nada facía prever, nin siquiera en nós, de que íbamos a ter un plan máis provincia 2025, de que tiñamos que cofinanciar, que logo habería un plan extraordinario con esas cantidades. É dicir, aquí o que se trata é de acompasar que unha obra estratégica te deixen licitala este ano con cargo aos recursos. Desta banda temos intención de aprobar o Plan máis provincia 2026. Nesta liña, ou incluso tratar de mellorala. E, sobre todo, inda que nos afea a conducta por traer modificaciones, o que tratamos é, bases perfectas non existen, o que tratamos é de ir acompasándoas aos problemas que logo, na práctica, temos a maioría dos concellos e tratar de ir solventalas. Ahora, bases perfectas non existen, nin con esta corporación, nin con as anteriores, nin con as anteriores das anteriores. É dicir, se tratan de ir mellorando, pero sobre todo por unha circunstancia de que hai un plan extraordinario que hai que cofinanciar. Lle digo, non é un, nin dous, nin tres, nin catro os concellos que temos dificultades para poder cofinanciar o plan extraordinario e, sobre todo, ir cumplindo os ritmos e que as intervencións municipais te deixen aprobar os pliegos, licitar as obras e tratar de ir executando xa no ano 2025 e non esperar, que non parece lóxico, esperar a licitar a xaneiro todos de 2026 porque cando vas a ter os recursos. Se trata de ir adiantando os procedementos. Son legais, están informados favorablemente e non teño nada máis que engadir. Moitas grazas. Ben, ten de novo a palabra don César Mosquera. Sí, gracias. Vamos a ver, xa citei na intervención que sí que existe ese problema, pero claro, se existe ese problema, entonces tampouco podríamos contratar ninguna obra nin comprometer nada plurianual, porque po ano que ven, igual, pois non sei, igual cae un meteorito, entonces non hai eses recursos. Claro, pero se hai situacións excepcionales, que senón non hai maneira de funcionar, non hai absolutamente maneira de funcionar. En todo caso, se non hai esa previsión de ingresos, ou sea, que non está aprobada, bueno, tampouco está aprobado que van ser as transferencias do Estado, co cual os concellos non podemos facer ninguna previsión, nin a Diputación pode facer ninguna previsión ao futuro. Eu repito isto, se non houbera ninguna intervención nos concellos, ou co Secretaría, que dixera non que non se pode licitar a obra se non hai consignación para o ano que ven, non estaríamos discutindo isto aquí. Non estaríamos discutindo. Seguiríamos para diante, seguirían as mesmas bases e demais. Entón, a veces hai que facer modificacións e probablemente haxa algunha intervención, algunha secretaría, ou secretaría de intervención, algún concello que diga que nin así lle vale. Bueno, é que facemos? Aí sí que xa non podemos superarlo. Seguro que vai aparecer. Pero creo que isto, que é subsanable, se hai intervencións secretarías en concellos que sí aceptan esta solución, pois colaboremos cos concellos e demais. Bueno, eu non entro a valorar o libreto que usa cada secretaría, cada intervención, e ademais que iso, en fin, doutores ten a Igrexa. Bueno, pero, en principio, nós que demos para diante isto, creo que é o razonável e agardemos que resolva os problemas a uns cuantos concellos. Seguro que hai algún que non lle vai resolver igual. Seguro. Pero, bueno, eso xa depende da situación que teña, se pode levantar o pleno reparo, non pode levantar, bueno, eso xa depende da situación que teña en cada concello, que, claro, son tantos que cada un terá o seu libreto e a súa situación política que podrá resolver o problema ou non según a súa situación. Nós aquí estamos para intentar resolverlo a maior número posible. Bueno, pois se isto vai nesa dirección, pois nós apoyámoslo.
Bueno, non sei se hai algunha intervención máis ao respecto. Eu vou apuntar que, baixo sempre a premisa de flexibilizar e darlle autonomía aos concellos a efectos de que poidan destinar os recursos, lóxicamente, ao que queiran, pero darlles facilidades, evidentemente, evitar esas cuestións de interpretación da que se fala. Por tanto, me sorprende a postura do Partido Socialista no que se refire ás bases do máis provincia, que, bueno, eu non sei que dirán os seus alcaldes socialistas. Xa non lles gustou que non votaran a favor desas bases no ano 2024, pois que dirán agora. E con respecto aos plans extraordinarios, pois eu estou orgulloso de que este equipo de goberno traiga modificacións, que ao final de contas unhas bases non son máis que un documento vivo que un vai poñendo ao día, pero que sí non estou tan orgulloso de ter que traer modificacións de crédito por importe d'1 millón de euros por non facer as cousas non sei como, pero donde os xulgaos, nun contencioso administrativo, de planes extraordinarios de ustedes, provocaron e lles deron a razón aos concellos. A última, en Porriño, e antes foi Soutomaior. Por tanto, eu xa digo de algo que considero de sentido común votar a favor, non entendo que non haxa outro sentido de voto, pero alá vostedes e os seus alcaldes. Procedemos á votación do punto número 4, que é a modificación das bases reguladoras do Plan de Obras e Servicios, Plan máis Provincia 2025. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por unha maioría de 18 votos. O punto número 5 é a modificación da base quinta das bases reguladoras do Plan Provincia Extraordinaria, Plan Extra. Non sei se hai algún elemento máis a debatir ou xa o damos por incluído no anterior debate. Procedemos á votación directamente. Votos a favor da modificación da base quinta das bases reguladoras do Plan Provincia Extraordinaria, Plan Extra. Abstencións. Queda aprobada por unha maioría de 18 votos. Pasamos ao sexto punto do orde do día, que é o proxecto modificado da actuación, proxecto básico e de execución da reforma integral, edificio SINDE, bloque 1, presentado polo Concello da Guarda ao beiro do programa PON 2030. Non sei se hai algunha intervención. Pasamos á votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Punto número 7. Adhesión da Deputación de Pontevedra á Asociación Ruta do Viño Rías Baixas. Ten a palabra o voceiro Jorge Cubela. Neste punto, visto o informe do 17 de febreiro deste ano da xefa do Servizo de Turismo e conformada pola deputada delegada da mesma, Nava Castro, sobre a adhesión da Deputación de Pontevedra á Asociación Ruta del Vino Rías Baixas, resultando que constan no expediente informes favorables de Secretaría de Intervención de data 1 de abril deste exercicio e de 9 de abril, respectivamente, considerando que a competencia para a adhesión a organizacións asociativas corresponde ao Pleno da Corporación Provincial, mediante o voto favorable da Comisión Informativa, propomos este acordo ao Pleno para a aprobación da adhesión da Diputación Provincial de Pontevedra na Asociación Ruta del Vino Rías Baixas, que vai a ser un recurso máis no que se vai a incorporar a Diputación para promocionar este importante recurso do noso territorio. Gracias, presidente. Bueno, moitas grazas. Ten a palabra don César Mosquera do Bloque Nacionalista Galego. Sí, moi brevemente. Xa outro día na comisión, uns din unha cousa, outros din outra. Como é? Ruta do Viño Rías Baixas, o Ruta del Vino Rías Bajas, o Ruta del Vino Rías Baixas, como é? O sea, porque outro día Nava decía, a diputada decía que é Ruta do Viño, pero aí aparece Ruta del Vino. E na ata da comisión aparece que se corrixeu, pero despois na do pleno non aparece. Sigue aparecendo. Entón, é simplemente unha aclaración, porque así é que non hai quen se entenda. Non sei se hai algunha intervención polo Grupo Socialista. Quero facer unha aclaración ao voceiro Jorge Cubela. Sí. Efectivamente, non estaba lunes na comisión, mo comentaron. Eu pensei que se daba xa por feito na propia lectura do punto. E queda así. Dictaminar a aprobación da adhesión da Deputación de Pontevedra á Asociación Ruta do Viño Rías Baixas. Vale?
Non. Ah, bueno, perdón, está mal. Ruta del vino Rías Baixas, ruta do viño, sí. Non sei se hai máis debate, non. Hei de completar a Non información... son sospeitoso eu de nada. Listo. Eu, como tampouco son sospeitoso do galego, unha última aclaración. Nos estatutos da asociación consta, está así recollido, como Asociación do Viño Rías Baixas. Así que vamos a proceder á votación desta adhesión da Deputación de Pontevedra á Asociación Ruta do Viño Rías Baixas. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Oitavo punto da orde do día, aprobación definitiva do proxecto construtivo de mellora da mobilidade peonil na EP 1203 o campo Pardavila, Concello de Marín e do expediente de expropiación. Ten a palabra don Jorge Cubela. Data 29 de agosto de 2024, asinouse un convenio de colaboración entre a Diputación Provincial e o Concello de Marín para a execución das obras de mellora da mobilidade peonil entre o campo e Pardavila. De conformidade co convenio formalizado, correspóndelle á Diputación tramitar e xestionar o expediente de expropiación e o importe total dos prezos xustos polos bens e dereitos afectados, que se financiarán íntegramente polas arcas do Concello de Marín. Neste punto, aprobamos inicialmente o proxecto e o expediente expropiatorio. Polo tanto, no pleno da Diputación da sesión do 29 de novembro de 2024, acordouse aprobar inicialmente o proxecto construtivo de mellora da mobilidade peonil na EP 1203 entre o campo e Pardavila. Expúxose ao público o proxecto construtivo por medio do anuncio no Boletín Oficial da Provincia. Aprobouse as relacións de bens e dereitos afectados pola expropiación e a tramitación do procedimento de expropiación. Na información pública, que foron publicados no tabuleiro de hitos do Concello, no Boletín Oficial da Provincia, na sede electrónica e no xornal Diario de Pontevedra, os prazos de presentación de reclamacións fronte á aprobación do expediente de expropiación e do proxecto, 15 e 20 días respectivamente contados dende a data da derradeira publicación, remataron o 11 de marzo de 2025. Notificáronse individualmente a todas as persoas titulares catastrais dos bens e dereitos obxecto dos mesmos e, polo tanto, presentáronse un total de 7 alegacións en prazo. A proposta do acordo a este pleno é aprobar definitivamente o proxecto constructivo de mellora da mobilidade peonil na EP 1203 entre o campo e Pardavila no Concello de Marín, cun orzamento de 1.188.645 euros e 44.346 en concepto de expropiacións. Desestímanse as 7 alegacións presentadas por non estar relacionadas con aspectos técnicos do proxecto, porque a colocación de contenedores de lixo é competencia do Concello e porque non existen solucións mellores para unha das parcelas. E, polo tanto, aprobamos neste pleno, nesta sesión, definitivamente o expediente de expropiación e a declaración de utilidade pública e urxente dos bens e dereitos conforme á relación que se detallou no anexo 1. Máis nada, presidente. Bueno, moitas grazas. Non habendo máis intervencións, procedemos á votación da aprobación definitiva do proxecto construtivo da mellora da mobilidade peonil na EP 1203 o campo Pardavila, Concello de Marín e do expediente de expropiación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Noveno punto da orde do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular de solicitude ao Goberno de España para a aprobación dun real decreto que reactive as regras especiais da Lei 2/2012 para que as entidades locais poidan empregar o seu superávit en investimentos, servizos e gasto corrente. Ten a palabra dona María, deputada do Partido Popular, dona María Ramallo. Moitas grazas, presidente. A moción é extensa, é suficientemente clara, non é un tema novo, foi debatido en outras ocasións, pero creo que os concellos queremos reclamar, así o está facendo a Federación Española de Municipios e Provincias e tamén a FEGAN, os concellos queremos reclamar poder gastar os nosos aforros, os nosos remanentes, en pago de gasto corrente, para prestar servizos e en inversión. Polo tanto, creo que isto é transversal, afecta a todos os grupos, afecta a todos os partidos. Eu penso que non ten sentido que non se proceda de outro xeito. Tamén é verdade que soamente tiveron as entidades locales
sempre nos teñen debaixo un pouco apretados, non pasa isto con outras administracións, e que tratamos de pedir desde o Grupo Provincial do Partido Popular. Non pedir permiso para gastar, ser maiores de idade, temos sobrada responsabilidade e sentidiño, nos deben moitos cartos, todo o mundo sigue sin falar da financiación local, solo nos deixan para amortizar deuda, sinceramente, falando con outros concellos, non deixa de ser unha certa trampa, hai xente que se está planteando pedir préstamos para que despois co remanente poidas amortizalo, pides o préstamo para facer unha inversión que ahora non che permiten, pero despois pides un préstamo e se tes remanente amortizas o préstamo. Estas solucións, tamén aportadas incluso por intervencións municipais, pois non deixan de ser certamente esquivar efectivamente o problema, non? Efectivamente, o Estado non ter aprobados os presupostos xerais do Estado, pois non pode ser, por moito que nos insistan, igual a telos. E, polo tanto, eu penso que todos os grupos políticos, e así se fixo tamén na Xunta de Goberno na FEM, respaldaron efectivamente esta petición. Este ano 2025, e non estamos xa prácticamente no mes de maio, non sabemos nada de nada. E logo para os concellos, que levamos certa enxeñería financeira, pois nos é imposible poder atender efectivamente as necesidades. Para asegurar esa estabilidade que despois tanto se nos exixe, é necesario que seamos capaces de poder utilizar eses cartos. Non só posible porque a situación dos concellos mellore con esta forma, senón para non afogarnos, sen dúbida, sen consultarnos tamén. O Partido Popular, o Partido Socialista, Izquierda Unida, Podemos, Sumar, Junts, RC, o BNG, é dicir, un peso político, penso que inusual a esta petición. Que o fagan polos concellos, tamén vostedes da provincia, do máis pequeno ao máis grande, todos os que podemos estar en situación de ter un remanente de tesorería positivo, estamos desexando liquidar e, sobre todo, poder aplicalo. Porque esta institución tamén, a institución provincial, tamén é afectada, pero efectivamente si convive con esta situación que temos a día de hoxe os concellos, sobre todo os de tamaño pequeño, os de tamaño mediano, menos os grandes, pero que tamén teñen a súa vez na súa conta un importe de remanentes de tesorería pois moi importante. Polo tanto, que se pide nesta moción? Con isto finalizo. A actuación da PIE, efectivamente, e que se habilite unha norma con rango de lei que se poda utilizar este remanente para inversións financieramente sostibles no 2025, no 2026, que pide a FEN sin necesidade de aprobar un plan económico financeiro, porque é algo que está obstaculizando a capacidade inversora dos concellos. Según denuncia a propia FEN, a falta de resolución destes asuntos está xenerando unha incertidumbre financiera grave, comprometendo non só a calidade dos servicios públicos esenciais, porque moitas veces se non tes crédito non podes proceder a licitar efectivamente uns pregos de condicións que sexan atractivos e, polo tanto, non podes dar solución a moitos dos problemas e das necesidades que prestamos desde os gobernos locais, senón tamén o que podamos cumprir esas reglas fiscais ou haber presupuestado, sen dúbida, ingresos superiores aos que actualmente están confirmados. Polo tanto, señores e señoras, todos os que estamos aquí, todos sabemos o que é xestionar un concello. Todos e todas os que estamos aquí sabemos que non nos chega habitualmente os cartos que facemos posible e efectiva o que ven sendo a multiplicación dos pans e dos peixes, que asumimos subidas, inflacións, todo é razonablemente máis caro, calquer licitación dunha obra, dun servicio, dun suministro, os gastos en persoal, calquer inversión, cofinanciar calquer subvención, calquer programa europeo ao que concurras, e ti cos cartos aí, sin poder tocalo. Solicito, efectivamente, que entre todos tratemos de apoiar, de empuxar, de influir tamén, porque penso que unidos é máis sinxelo, foi máis sinxelo en anteriores ocasiones, e para iso lle pido o apoio a todos os grupos provinciais nesta corporación provincial. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, María. Ten a palabra don César Mosquera do Bloque Nacionalista. Grazas, señor presidente. Vamos a ver, creo que non é ningunha novedade que as administracións locais hai a pretensión de que xeremos superávit para que a Administración Xeral do Estado ou as comunidades autónomas poidan repartirse tanto o déficit que se poda permitirse, o 2, o 3, o 1,5%, máis
o superávit que xeremos as administracións locais. Creo que é inadmisible, pero, bueno, así é, creo que o problema de financiamento das administracións locais pois está aí, desde hai tempo, incluso con este agravante. Ben, para entendernos claramente, o sea, as administracións locais teñen uns aforros, por maiores ingresos, por menores gastos, teñen uns aforros e resulta que non llos deixan gastar. Francamente, difícil de entender, difícil, eso non sucede, obviamente, con ningunha outra administración. E o que se pide, dunha forma que agora comento, pois é que se poidan gastar. Podíamos comentar o que iso supón, que igual supón inestabilidade, porque, bueno, está tan atado, requete atado, ademais, que é, en fin, bastante delirante todo o que supón o esforzo que teñen que facer as administracións locais para xustificar, non xustificar, inventar, bueno, é francamente delirante, non? Pero, bueno, como decía un veterano interventor, dicía, é que a mitad do tempo pasámoslo traballando para o Ministerio, mandando papeles para arriba, para baixo, para baixo, para arriba, para baixo, para arriba, ahora non sei que, ahora non sei canto, e ao final, pois, temos que sacar un ratiño libre para tramitar as cousas que temos que tramitar aquí. Pero, bueno, esa é a situación e demais. Bueno, con respecto á moción en sí, a ver, o fondo está claro, pero despois debían cuidar un pouco a redacción, porque o título é un real decreto, despois na petición é un instrumento normativo, non? Que aproba a normativa correspondente, o sea, bueno, en un sitio din unha cousa, outro sitio din outra, e demais. Claro, nós vamos dar a favor. Agora, a dúda que nos asalta é se o Goberno central está agardando que haxe estes remanentes para intentar chimparnos, como intentou outra vez, para financiar o gasto militar. Aí o PP tamén está de acordo en que se aumenta o gasto militar. Entón, non sei exactamente como se vai a casar. Non o sei. Iso será unha cuestión que terán ustedes que eses fastuosos debates que se traen en Madrid, que non é, que, en fin, seguilos francamente, eu defendo isto, pero voto en contra disto, eu non quero isto, pero depois voto a favor, o impulso é francamente difícil, hai que ter un auténtico compás, unha auténtica brúxula e orientala todos os días, porque ao final é complicadísimo. Pero, bueno, obviamente, nós estamos de acordo, e volvemos a estar outra vez un pouco na situación do punto 4 e 5, aquí cada intervención e cada secretaría, eu digo secretaría porque hai concellos no que hai secretaría de intervención, interpretan o que parece ben, ou que eles entenden o seu leal criterio. Entón, hai sitios en que estuve interpretando en que nada de nada, para pagar débeda non se vai a outra cousa, outros sitios interpretan que en certas condicións sí, outros sitios... Bueno, iso, en todo caso, non o vamos a resolver aquí, pero o que sí é certo conceptualmente é un auténtico disparate. O sea, calquera que digamos, se explique como nos teñen aferrollados as finanzas das administracións locais, botaría as mans á cabeza. Se supera realmente o que está a pasar en todos os aspectos. Bueno, moitas grazas. Ten a palabra o deputado socialista don Carlos Gómez Prado. Moitas gracias, señor presidente. Bos días a todas e a todos. Unha dúbida, señora Ramallo. Agora somos maiores de idade e cando se implantou esta regla por un goberno do Partido Popular, a famosa Lei Montoro, non éramos adultos? Eu creo, señoras e señores do Partido Popular, que cando gobernan din que non e cando están na oposición din que sí. Son o partido, creo, é a nosa opinión do cinismo e da mentira. De feito, falan aquí dun real decreto, cando levan 6 anos demonizando reais decretos que se aproban con toda a naturalidade, igual que se fixo durante o goberno do señor M. Rajoy. E agora pídenos neste plano que apoiamos unha moción para que, neste caso, o señor Sánchez, o goberno do señor Sánchez, aprobe outro real decreto.
pero para arranxar o que realmente rompeu o Partido Popular ca súa oposición no seu momento. Oposición, ademais, que na actualidade ten como único exclusivo obxectivo desgastar un goberno de España aínda que perxudique de maneira xeralizada a toda a sociedade española e tamén de maneira concreta os concellos. De feito, creo que debemos facer memoria. Acórdanse, como decía antes Dali Montoro, dos recortes do goberno do señor M. Rajoy, daquelo de que tiñamos que apretar o cinto porque vivíamos por riba das nosas posibilidades? Sí ou non? Acórdanse ou non se acordan? Eu creo que, neste caso, a Lei Montoro, técnicamente chamada Lei de Estabilidade Orzamentaria, puxo un corsé a todos os concellos, onde non se podían gastar os remanentes, entre outras cousas. É o mesmo que decir que os concellos deixaron de poder gastar os seus aforros, como se comentaba antes aquí tamén, para contribuir a aliserar o déficit do Goberno de España e das comunidades autónomas. E non foi ata a chegada do señor Sánchez cando se afluxou ese corsé, non sei se se acordan, daquel Real Decreto do ano 2019. E agora, algo que resulta curioso, que o goberno de Sánchez é culpable dos efectos desta normativa. Creo, e todos sabemos, que non é verdade. Polo tanto, é unha auténtica mentira que vostedes reflexan na exposición de motivos desta moción. Podemos falar de cinismo, pero a realidade é moi distinta a que vostedes debuxan e contan. Foi unha bendición para os concellos de toda España que goberne Pedro Sánchez, como, por exemplo, nos anos 21 e 22, onde os fondos para os concellos subiron en 3.000 millóns de euros. Dende que Pedro Sánchez é presidente, os concellos viron incrementados o financiamento dende o Estado nun aproximadamente 35%, o mesmo que dicir moito mellor que durante o goberno de M. Rajoy. Case o mesmo que o dúo do señor Feijóo e o señor Rueda no que atinxe o financiamento procedente da Xunta de Galicia que apostaron pola conxelación do Fondo de Cooperación Local. Se se quere defender que a participación nos ingresos do Estado siga neste momento a crecer, como no ano 25, o que hai que facer é apoiar a senda de estabilidade financeira que o Partido Popular bloqueou no seu momento. É unha verdade, ademais. Podemos decir aquí hoxe canto recibiron realmente cada un dos concellos que están aquí representados, que somos todos, pero falando de alcaldes e alcaldesas, eu creo que, señoras e señores do Partido Popular, o que hai que ser honestos cas decisións que se tomaron no seu momento, recoñecer de quen é a culpa da situación actual e, sobre todo, ter en conta tamén o que se vota no Parlamento de España e o que se di de cara á sociedade en xeral. Acabei a miña primeira intervención. Moitas grazas. Ten a palabra de novo María Ramallo do Grupo Provincial do Partido Popular. Moitas grazas, presidente. Para darlle un pouco de resposta, eu, de verdade, non vou a... Aquí estamos todos os concellos de acordo, yo digo o voceiro do Partido Socialista. Estamos todos, e a situación, fale con quen fale, lle digo que é mala a financiación dos concellos. Porque todos eses cartos que di vostede que desde Pedro Sánchez nos tiñan que chegar é que non nos chegan. É que cada licitación que facemos desos concellos é infinitamente superior. É que estamos asumindo moitísimos gastos, é que estamos asumindo moitísimo incremento, é que estamos asumindo moitísimo inflación en todos e cada un dos suministros e dos servicios. Ou é que vostede non fai as contas? Eu parto da base de que todos os aquí sabemos como vamos funcionando os concellos e dos desequilibrios que temos. E chegar a ter remanente de tesourería positivo é un esforzo importantísimo. Pero se a maiores non cho deixan gastar
no que necesariamente, que non estamos falando de facer grandes catedrais, estamos falando do día a día, estamos falando das cousas do día a día, dos servicios que prestamos no día a día, que non nos chegan os cartos. Vostede se dedica a falar de Montoro do ano 2012, que o ano 2012, estamos no ano 2025. En aquel momento non ten absolutamente nada que ver, senón faleo co señor Zapatero, antes de marchar, o fale con él, e antes de marchar lle explica como estaba a situación, porque lle tuveron que baixar os sueldos funcionarios vostedes, porque tuveron que congelar as pensións vostedes. Entonces, despois se pon en situación de cando chegou o señor Montoro. Pero ora está a señora Montero, que só se diferencia dunha letra. Entonces, leva moitos anos, xa 7, gobernando. E o único que pedimos humildemente aos concellos é que nos deixen aplicar os nosos aforros as inversións que necesitamos. Única e exclusivamente. Lle vou a poñer un exemplo. Nesta Diputación hai 48 millóns de euros que non poderíamos gastar. E cada un sabemos o noso. Os concellos grandes moitísimo remanente que teñen. Os pequenos facemos os medianos o que podemos. Pero anda que non nos poderían gastar. Cando nos lo deixan gastar, o gastamos casi ata o límite. En gasto corrente e en inversións. Ese é o noso día a día. Calquer licitación, calquer suministro, calquer servicio, o SAF, pagarlle agora o capítulo 1 aos funcionarios cando o goberno decida subirlle o 2 ou o 2,5, tamén terá que salir de algunha parte. Que nos van a seguir incrementando a PIE, o allá. Non nos chegan os cartos. Ou é que a teoría é como a das comunidades autónomas? Endébedese vostede que logo lle vamos a facer un perdón para todos. A ver se resulta que queren que nos endebedemos para despois non lo van a perdonar. Non, non. Nos dicen que nos endebedemos, pero que paguemos co noso remanente. Entonces, home, eu non quería entrar en máis fragor da batalla, pero creo, sinceramente, que é unha petición clarísima da FEN, da FEGAN, de todos os concellos que de xeito individualizado queremos gastar os cartos que recadamos dos nosos veciños e veciñas e aplicalos ás competencias municipais que temos e ás que nos caen de rondón. Eso é o único que pedimos. O único que pedimos. Levan vostedes gobernando desde o ano 2018. Home, que se acorden de Mariano Rajoy permanentemente, do señor Montoro e demais, está ben, pero, home, hai que, altura de miras, visión de futuro, estar no mundo e grandeza, nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra don César Mosquera. Grazas, señor presidente. A ver, creo que a argumentación, supoño que para estar en contra, porque non quedou claro na intervención do PSOE que iba a votar, que a lei ven de 2012, si, e outras veñen do 2000 non sei canto, pero o tempo para modificala. Digo eu. Púdose ter modificado, ou sea que se non lle cambia ninguna coma a lei neste sentido, quere dicir que o goberno central se topa cómodo con eso. É evidente. É claro que se topa cómodo porque entonces tiramos do déficit no goberno central ou nas autonomías e os concellos xeneran superávit. E punto. O sea, non lle demos máis voltas porque o resto, hombre, eu antes xa me anticipei, supoñendo que a cousa iba ir por aí, co chascarrillo, bueno, igual hai que ter, a ver se os remanentes non o cepillan pa máis bombas, non? Porque creo que non ten moito sentido, non? E a realidade, pois, é que quero dicir, é o certo é que pase quen pase polo goberno, os concellos estamos fastidiados. O sea, a administración local e a diputación igual, sempre se editan normas e se unha norma resulta que permite funcionar, entonces cámbiase, ponse unha coma, quítase a coma, alixeiras a veces, endurecese outra, e sempre, e ao final, pois, vamos, resulta o que resulta, non? Que hai que andar facendo integrais, non sabes, vamos, é unha tortura, Os concellos sempre, a administración locais, a diputacións tamén, sempre fomos moito máis áxiles gastando, proxectando e demais que as outras administracións, pero que nos están toleando. Todo é pega e non, entonces falta, condicionado unha cousa a outra, unha tal, e ao final pedaleando sin saber exactamente o que podes facer, tendo que cambiar, programar e demais. O certo é que se hai uns remanentes que se poidan utilizar de maneira sensata, creo que non ten moito sentido seguir imposibilitado. Xa digo, condicionado, instruccións e demais, porque hai
funcionarios de habilitación nacional que chamaban antes, que o interpretan dunha maneira, outros doutra, o que sexa, pero o certo é que nos están, estrangulando, e creo que é sensato pedir, de feito, esta mesma Diputación, pois os concellos, pois se pode facer outro plan extraordinario, non? Cos cartos que temos, outras cousas, non? Pois non podemos, bueno, pois no banco aí, no banco a crear polilla ou a cousa así. Esa é a realidade do que estamos vivindo. Creo que, aparte de cuestións, exposición de motivos, mas no fondo estamos de acordo, nós vamos votar a favor. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra don Carlos Gómez Prado, do Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Señora Ramallo, volve a mentir. Os concellos, tanto no 23 como no 24, recibiron máis financiación e foron ingresadas, polo menos no Concello de Baiona, Iso podo asegurar, non creo que o Concello de Baiona sexa máis que calquera dos outros concellos desta provincia. Pero é unha cuestión de actitude e saber estar. E de se estamos ao lado dos veciños ou non estamos ao lado dos veciños ou da conxunta da sociedade deste país, porque podemos falar dos fondos de recuperación, que vostedes foron a Europa a votar en contra e que non viñeran, que eran fondos que iban para os concellos de todo o territorio nacional. E podemos tamén falar do que lle chamaban vostedes o timo ibérico, que eran axudas para que o conxunto da sociedade deste país pagara menos pola luz. Pero non debemos nin podemos esquecer que isto vostedes intentaron que fora imposible, que non se levara a cabo. Pero para ben e para mal hai unha realidade que España ten que cumprir con Europa igual que no seu momento Europa cumpriu con España. O Partido Popular, tanto en marzo como en setembro do ano pasado, votou en contra do teito de gasto da senda financeira para os próximos 3 anos en Europa. E vostedes, tanto nas diputacións como nos concellos e comunidades autónomos, quedaron calados. Vostedes son uns alcahuetes das súas siglas. Hoxe veñen aquí a decir unha cousa que fai uns meses dixeron o contrario. Neste caso, podemos incluso falar do que ocorreu fai poucos meses co decreto ómnibus. Axudas para toda a sociedade deste país e vostedes, cando se necesitaban os seus votos, votaron en contra e cando non se necesitaban, votaban a favor. E tamén os concellos saíron perxudicados a resultas desta posición donde, unha vez máis, o bloqueo do Partido Popular a senda de financiación implicou que os concellos de toda España teñan que facer axustes dun total de 11.500 millóns de euros entre o ano 25 e o ano 26. En definitiva, do que terían ou do que se terían librado os concellos se gobernara o Partido Popular en vez do Partido Socialista en España. Señoras e señores do Partido Popular, vostede acaba de dicir aquí que hai 48 millóns de euros, señora Ramallo, que non se poden gastar desta Diputación, pero cando chegaron aquí decían que non había un duro. O mismo que fixeron en todos os concellos desta provincia, con ese discurso. Creo que, señoras e señores, non son fiables co que vostedes dicen. Claro que nos queremos que ese remanente se podan utilizar, pero o que hai que facer é traer aquí, a este pleno, igual que os plenos municipais, é unha exposición de motivos reais. O señor Zapatero, que vostede facía referencia, o señor Zapatero cometeu un erro e foi seguir o modelo implantado polo señor Aznar, donde decía que íbamos a especular co ladrillo, donde esa maneira, a especular co ladrillo. Ten a palabra para pechar o turno de intervencións a deputada María Ramallo. Moitas gracias, presidente. Señor Gómez, en resumida, que vai a votar en contra?
Ese é o resumen. Nos fai moita falta, estaría ben traer aquí, é unha pena que a Diputación non gaste o remanente, pero non. Non lle gusta a exposición de motivos. Pois vote os puntos, que é o que se acorda. O que se acorda son os puntos. Polo tanto, se non haber presentado unha enmenda, se non lle gusta a exposición de motivos, se estamos de acordo no fondo da cuestión. Ten razón o señor Mosquera, incautación, e que xa tivemos esos instintos non fai tantos anos. Tuvemos que poñernos en pé de guerra, que nos levaban os remanentes. Non había incremento de gasto de defensa naquel momento, non recordo para que era, pero, bueno, supoño que ao final se puxeron os concellos, nos puxemos os concellos en pé de guerra e conseguimos que non se incautasen, porque se incautaban os remanentes. Nos gastos de defensa non vou a entrar en contratos, balas e rescisiones. Non é o motivo da cuestión, pero realmente, señor Gómez, vote en contra se quere, pero non me chame nin cínica, nin mentirosa, nin alcahueta. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, María. Vamos a proceder á votación deste noveno punto da orde do día, que é a moción do Grupo Provincial do Partido Popular de solicitude ao Goberno de España para a aprobación dun Real Decreto que reactive as regras especiais da Lei 2/2012 para que entidades locais poidan empregar o seu superávit en investimentos, servizos e gasto corrente. Votos a favor? Abstencións? En contra? En contra? A ver, repetimos votación. Votos a favor. Abstencións, en contra. Que? Non o tomo a guasa, non o está. Non. Que? O voto é individual. Vale, se alguén non levanta a man, terei que preguntar. Así que non... Pasamos, pois estén todos atentos, por lo tanto. Número 10, moción do Grupo Provincial Socialista para exixir á Xunta de Galicia que desista do proxecto de Altri e poña en marcha políticas industriais propias do século XXI e solicitar ao Goberno de España que non conceda ningunha subvención a macrocelulosa. Ten a palabra a voceira socialista Ana Laura Iglesias. Antesonte coñecemos a primeira gran noticia para aqueles que defendemos a nosa terra. O ministro de Industria confirmaba que Altri non ia recibir fondos do PERTE de descarbonización, polo que podemos decir que estamos ante o primeiro revés ao proxecto desta macrocelulosa. Pero patético foi escoitar as lamentables declaracións do presidente da Xunta, do señor Rueda, lamentándose pola perda desta subvención e, como non, mentindo, dicindo que o Goberno de España discriminaba ou non sei que a Galicia. Non, miren, o que fai o Goberno de España é defender a Galicia, é apoiar a Galicia. Todo o contrario o que fan vostedes. A palabra mentira preside todo aquelo que ten que ver co Partido Popular e con Altri. Estamos en Pontevedra, onde hai unha fábrica de celulosa dende hai máis de 50 anos. Dende as ventás deste propio Pazo Provincial vese a columna de fume que sae de Lourizán. Así que este non é un debate abstracto, senón un debate moi concreto e sobre o que temos moitos elementos de xuízo para falar con causas, sen demagoxia e sen propaganda, uns e outros. Dende os tempos de Cuíña levamos escoitando a cantinela de que Ence non se podía trasladar da ría de Pontevedra porque non había ningunha outra ubicación posible para unha celulosa en toda Galicia. Ningún lugar que soportara este estigma medioambiental onde captar toda a auga que se necesitaba e vertela outra vez. A Xunta de Galicia mesmo encargou a unha consultora finlandesa un estudo para ratificar esta versión. E ese informe debe repousar nun deses queixóns da Xunta, supoñemos que nun queixón distinto o que gardan a declaración de impacto ambiental que di que sí,
que se pode facer en Palas de Reis e, ademais, noutras 6 localidades. Así que pasamos de que non había ningún lugar en Galicia para unha celulosa a que haxa 7. Nada menos que 7. Cervo, Alfoz, As Pontes, Forcadas, Bamonde, Lugo e Palas de Reis. Tan só por iso, por máis de 30 anos mentindo, tomando por parvos os galegos e galegas, e moi especialmente a veciñanza desta cidade e desta provincia, xa deberían de pedir perdón. Pero lonxe de pedir perdón, actúan vostedes con soberbia, como se tivéramos que agradecerlles que no ano 2025, en pleno século XXI, nos queiran meter outra celulosa en Galicia e convencernos, ademais, de que esta é unha proposta industrial estratégica digna deste título por parte da Xunta para eximila de trámites e cautelas administrativas. A súa declaración de impacto ambiental é unha broma de mal gusto, como vai ser a declaración ambiental integrada que a conselleira de Medio Ambiente nos anunciou para este verán. Unha declaración que asina a directora xeral de Calidade Ambiental e que tamén asina dun xeito extraordinario un subdirector que agora nos enteramos está en comisión de servizos e xa lle están asignando o posto con carácter definitivo. A súa declaración de impacto ambiental di que non pasa nada por verter 46 millóns de litros de augas industriais no río Ulla, que non pasa nada por construir unha celulosa ao lado do Camiño de Santiago, que non pasa nada por instalar unhas chemineas de 75 metros nunha zona de alto valor natural e agrogandeiro, que non pasa nada por incrementar a demanda de eucalipto en 1,2 millóns de toneladas ao ano. A súa declaración de impacto ambiental é tan pouco crible que acumula 27.000 alegacións e Greenpeace xa a calificou como un libro de instruccións para atentar contra o medio ambiente. O máis surrealista é que traten de convencernos de que a declaración de impacto ambiental é un documento independente elaborado por funcionarios independentes da Xunta, cando o señor Feijóo presentou este proxecto Gamma hai xa 5 anos, como no seu día presentou o proxecto Pemes ou a mina de Corcoesto. Dende ese mesmo día da presentación na que aparece abrazados empresarios portugueses, xa non nos quedou dúbida de que todo rastro de imparcialidade administrativa quedaba eliminada da ecuación. Dende entón ata hoxe, páxinas e páxinas no xornal de referencia e moitos minutos na TVG explicándonos as bondades dun produto revolucionario e sostible. Dende entón, moitas reportaxes coa palabra máxica liocel. O problema é que, cando se presentou o proxecto, comprobouse que o que había era unha fábrica de celulosa, unha macrocelulosa para producir 400.000 toneladas anuais. Cando o delegado da Zona Franca, David Regades, propuso públicamente á Xunta de Galicia que liderase un proxecto para trasladar Ence da ría de Pontevedra aproveitando a oportunidade dos fondos Next Generation, a resposta da Xunta foi calar. A calada por resposta. Agora, a mesma Xunta pretende que o Goberno de España e a Unión Europea autoricen unha subvención de nada menos que 250 millóns de euros para unha segunda fábrica de celulosa. Estamos diante dun novo fracaso estrepitoso e sonoro da Xunta de Galicia, que carece do máis mínimo turno de palabra. Ten a palabra don César Mosquera do Bloque Nacionalista Galego. Grazas, señor presidente. Na última visita que fixo o alcalde de Pontevedra co presidente, señor Feijóo, eu estaba presente e anunciounos, xa hai tempo desto, anunciounos que había un proxecto, ainda non era público, que era un proxecto de facer rayón ou liocel, que era unha maravilla, non? E tal. E comentame, bueno, pero iso como fai? Non, vai coller pasta de outros lados, e transformala ali en fibras téxteis e tal, non? Bueno, será, non? Bueno, ben, tal. E resulta que despois nos enteramos, o proxecto real era facer unha macrocelulosa e despois poñerlle unha planta intentando remedar o que se fixo aquí no ano 2002, non? Celulosas que era así poñer unha pouquiña da pasta que se utilizaba ali, poñela para facer papel tisú, non? A famosa planta de papel tisú de Georgia Pacific que nunca se volveu a escoitar falar dela.
Ben, quero dicir que aí non sei se engañaron o que era daquela presidente, lle contaron as bondades e non as desgracias, ou as limitacións, pois, en fin, ao final é o que é demais. Aquí, como temos moita historia en Pontevedra, claro, sempre sucede o mesmo, quero dicir, cando o PP estaba na oposición en Madrid, estaba en contra de celulosas aquí, despois foi o maior valedor. O do PSOE sucedeu o mesmo, foi manifestacións a favor de Ence, no seu momento, despois cambiou e estaba en contra. Eu, recoñezo a todas as forzas políticas a posibilidade de cambiar de criterio, faltaría máis, non? Felicítoas de que chegaran a esa conclusión, non? Mesmo con respecto a Ence, como con respecto en estes momentos o de Altri, non? É nós tuvémoslo sempre claro, sempre, creo que están aí desde hai moitos anos, sempre hubo unha mesma liña de actuación, que, bueno, alegramos moitísimos de que se sumen. Outra cousa despois é certas maniobras francamente moi extrañas, non? De verdad, que son moi extrañas, non? De repente, pois, hai unha versión, de repente tal, informes transparentes, manda narices, por exemplo, cando foi o prórrogo de Ence, di, no, damos o informe a cambio de que, pois, poidamos repartir noso plan social. Dicir, pero, a ver, cumple ou non cumple? Se non cumple, pois habrá que non darlle o informe ambiental, non? Non, sí, pois, 2 millóns, 3 millóns, o que sea, para repartir aí, entonces sí, e senón non. A ver, xa peinamos canas, non? De verdad que xa creernos esas teorías en fin, da xestión independente, o que sexa, pois, bueno, a certos niveis, en xeral, sí, na administración, pero cando hai certos temas, pois, francamente, non o creemos. Vamos a votar a favor e alegrámonos de que, desta postura tan contundente, radical por parte do PSOE, que nos alegramos moitísimo, non? Bueno, moitas grazas. Ten o voceiro a palabra, don Jorge Cubela, voceiro deputado do Grupo Provincial do Partido Popular. Moi ben, bueno, hoxe traen aquí unha moción tipo panfleto que están presentando por todos os plenos de Galicia en diante, en todas as provincias, me imagino. Digo me imagino, porque estar a favor de Altri para o Partido Socialista depende a quen se lle pregunte. Depende a quen se lle pregunte un luns pola mañán, depende de onde se lle pregunte a outra persoa un martes ao mediodía, e depende, chegando o venres, se esos mismos que dixeron a postura xa pensan a contraria, índose a dormir para o sábado. Como dicía, o Partido Socialista trae hoxe a este pleno unha petición de moción completamente oposta a que presentou no Parlamento de Galicia, de motu propio, que ninguén llo pideu, hai exactamente 2 anos, en marzo do 23. En marzo do 23, 2-3 meses antes das eleccións municipais, onde todos os alcaldes de todos os partidos políticos da provincia de Lugo piaban por traer este proxecto. Os do bloque da Mariña. Sí, home, se ata algún alcalde socialista como das Pontes, que foi o seu xefe ata fai 2 días, 20 millóns de veces pedirei que Altri veña ás Pontes, igual que no seu día ofrecimos terrenos para Ence. Ese é o Partido Socialista. Entón, estos son os feitos. Vostedes, e non minto, a hemeroteca está aí, as actas están aí, en marzo do 23, non hai 10 anos, nin 20, nin 15, nin 4. Fai 2 anos. O Partido Socialista presentou unha proposta no Parlamento de Galicia solicitando o apoio para este proxecto, que pasou despois do ano 23 e do ano 24, sobre todo de febreiro do ano 24, que unha vez máis as galegas e os galegos nos puxeron a todos no seu sitio, democráticamente falando. Se en marzo do 23 o PSDG presentou unha iniciativa parlamentaria na que pedía expresamente a Xunta de Galicia que puxese a disposición da promotora da planta en Palas de Rei o asesoramento técnico e económico
escoitade que isto é moi forte, o asesoramento técnico e económico para conquerir o financiamento necesario para unha empresa que produciría, dicía o PSOE, e así o citan expresamente, 200.000 toneladas de pasta soluble de papel cada ano. O señor Besteiro, non sei como definilo, porque un líder que ten 9 diputados de 75, líder non é. O señor candidato do PSOE nas eleccións ao Parlamento de Galicia, que era de Lugo, que foi delegado do... Ríense, pero que quedan 2 R5 cheos, que foi candidato do PSOE e que era delegado do goberno, ofreceuse a mediar entre o Ministerio de Industria e a propia empresa para conquerir axudas. Todo isto nos leva á sorpresa de que agora os do PSOE estean á esquerda do BNG, que parece que pouquiño a pouco está deixando de falar deste tema e volvendo a centrarse na sanidade, que pensan eles que lles vai dar algo máis de rédito. Os do Bloque levan 15 días, 3 semanas, como os pitiños cando van marchando caladiños. Aquí están nunha posición, pois, juxtapuesta dentro do Partido Socialista. Polo tanto, todos sabemos o que pasou nos últimos 2 anos e por iso a mellor vostedes pensaron que lles ia ir mellor cambiando de postura. A Xunta de Galicia, como unha administración dun Estado de Dereito, nin apoia, nin deixa de apoiar a Altri. Simplemente ten que tramitar un proxecto que se declarou de interés estratégico, a igual que decenas de outros na comunidade autónoma, pola xeración de riqueza e de emprego. Imagino que non terán os do PSOE de Lugo, nin os do PSOE de Vigo, que están aquí liderando isto, a soberbia, por querencia ou por estrategia política, de non permitir que avance un proxecto a súa declaración administrativa e medioambiental. Como se na provincia de Lugo estuveran cun desarrollo industrial como estamos en Rías Baixas. Como se non se puidera, porque non lles guste, non vai a ser como un alcalde desta provincia que foi inhabilitado esta semana, porque non lle gustaba que unha empresa que está radicada no seu concello, en Agolada, falsificou un acta da Xunta de Goberno para acabar con esa empresa. Non, estamos nun Estado de Dereito. E Altri recibirá autorización ou non, segundo o que determinen os técnicos. E preto de 40 técnicos independentes, ou que están faltándolle o respeto a funcionarios de carreira, dubidando da súa independencia sobre o seu informe. Miren, é que hai diferencia entre algúns funcionarios do Concello de Vigo cando facían contratacións de certas situacións de familiares de políticos e a situación que firman, non. O dixo un xuiz que sentenciou a un funcionario. Señora Gis, non estou debatindo con vostedes, estou expoñendo o meu argumentario. E se hai que discutir, discutimos pacíficamente e democráticamente. E logo vostedes tamén piden... Continúa na seguinte turno de palabra. Grazas. Ten a palabra dona Ana Laura Iglesias, do Grupo Socialista. Gracias, presidente. Señor Cubela, se non sabe como chamar o señor Besteiro, gustaríame que me dixera como debemos chamar en Vigo a vicepresidenta segunda desta Deputación, xa que ten 5 de 27 concelleiros no Concello de Vigo, entón, se non lle podemos chamar tampouco líder do Partido Popular en Vigo, pois me gustaría a mí que me dixera como lle teño que chamar. Que vostede fale tamén de moción tipo, cando a moción que traen a este pleno vostede é unha fotocopia da que presentaron outros concellos e que están acostumados a traer aquí este tipo de mocións, tamén me fai bastante gracia. Miren, apoio a este proxecto non, e nunca, porque vostedes o que presentaron foi unha mentira, e lle mentiron a todas as galegas e a todos os galegos. Que nomeou a Altri como proxecto estratégico? Porque están dicindo vostedes, que temos que seguir con a tramitación do proxecto estratégico, pero se nomearon vostedes a Altri como proxecto estratégico. Mire, outra das mentiras que rodea todo este despropósito de Altri é a dos postos de traballo. Cando o proxecto Gama desembarcou en Galicia debaixo do brazo do señor Feijóo, tiveron a desfachatez de falar de 2.500 postos de traballo. Cando o proxecto finalmente se presentou, ademais de non ser unha fábrica de fibras textís, senón unha macrocelulosa, o número de postos de traballo reduciuse drásticamente a 500.
E permítame que sexamos escépticos porque todos sabemos que ENCE, por poñer un exemplo, tamén falan de milleiros de postos de traballo e teñen en plantilla menos de 250 persoas. Polo tanto, unha cifra máis crible é que precisamente esa macrocelulosa estemos falando de 250 postos de traballo. Pero é que, ademais, os fondos Next Generation, eses que vostedes queren que se empreguen para montar aquí esta macrocelulosa, teñen que estar executados antes do remate do ano 2026. E inda que se comezase a construir este monstro industrial agora mesmo, mañá mismo, non estarían en funcionamento ata dentro de varios anos, polo que aparte dunha mala idea, dunha pésima idea, é unha idea tardía e incompatible co calendario dos fondos europeos. Con todo, xa lle adiantamos que as e os socialistas da provincia de Pontevedra faremos todo o que poidamos para que non lle concedan un só euro de diñeiro público por parte do Goberno de España a este proxecto tan nefasto para a nosa provincia. Estamos seguras e seguros de que así será, porque onde se viu que un macroproxecto industrial teña un 25% do seu financiamento de fondos públicos, porque claro, así calquera monta unha empresa. Se tan boa é, por que non a financia a Xunta de Galicia? Será porque resulta inexplicable que unha empresa portuguesa procedente dun país con custos salariais moito máis baixos e onde prácticamente se regala o solo industrial veña a sentarse a Galicia para ocupar 366 hectáreas moito máis que a planta de ENCE en Pontevedra? Como é posible que unha empresa contaminante descartada en Portugal aposte por Galicia? E a gran pregunta, como é que a Xunta de Galicia apoie isto? Igual ten algo que ver coa prórroga da concesión de ENCE ata o ano 2070 por un goberno en funcións presidido polo señor Feijóo. Miren, dubiden vostedes dos propios funcionarios? Non, nos non dubidamos dos funcionarios. Os propios funcionarios da Xunta dubidan da profesionalidade dos funcionarios que están encargados... Ten a palabra don César Mosquera. Grazas, señor presidente. Hombre, 15 días, que levamos 15 días sin falar de Altri. Hombre, recoñéceme que Semana Santa, que nos puxeron o pleno ese extraordinario. Home, pois, uns irán ás procesións e outros irán a mollarse porque choveu moito, pero xa me irá, xa é unha semana, non? Home, que quere? Que chegue aos plenos e todos nos poñamos a berrar Altri, non, unha vez e outra. Bueno, pois berrámoslo, se queda usted tranquilo, non cambiou para nada a postura, nin nada que se lle pareza. Bueno, creo que os posicionamentos están moi claros. Eu creo que hai, bueno, pois, canto máis se fale das trámites deste, eu creo que máis en precario se pode quedar ou se pode escorrejar por certas derivadas que non son especialmente correctas, non? A ver, tamén podemos interpretar, non seguinte, felicito só por ter cambiado de postura, que quede claro, pero que resulta que agora firmamos porque xa sabemos que hai unha resolución en Madrid, porque se non chega a vela, entón xa veríamos o que facíamos. Hombre, a ver, pois casi mellor que a veces estarse quietos en fin, gánase bastante, pero digo, alégrome do cambio e deriva, igual que nos alegramos en un momento en Pontevedra cando cambiou de postura con respecto a ENCE. Señor Cubela, vamos a votar a favor da moción e Altri non. Ten a palabra don Jorge Cubela. Las Pontes, sí, eu volvería a facer 20 millóns de veces, pero non só Altri, ofrecemos sitio para ENCE nas Pontes xa cando chegamos. Sí, eu volvería a facer 20 millóns de veces. Eu son alcalde das Pontes. Xa está, señor Formoso. Non era o señor Luís López ni o señor Alfonso Rueda, era o señor Formoso, que alcalde das Pontes, presidente da Diputación da Coruña, ostentou durante algún tempo a grande honra de ser secretario xeral do PSDG-PSOE e di isto. Igual que o alcalde socialista de Cerceda, que pide apoiar aos concellos, ás comarcas, onde os gobernos municipais apostan pola implantación industrial. Miren, non sabemos que vai a pasar. Os que están pondo a venda antes da ferida son os do Partido Socialista. Eu non quixen faltar ao respeto, señor Besteiro, señora Ana Laura.
Só quixen dicir que non sabía como calificalo políticamente. Se un líder, se un malogrado líder, se un perdedor de eleccións ou un candidato. Decidín chamarlle candidato. Que despois dun tránsito glorioso de bicos a aves en estacións de tren debe ofrecerse a mediar para este proxecto, pois chegamos aquí a todos os plenos, porque eu xa pasei, xa veño entrenado do pleno do meu concello, que está a 2 horas e media de Palas de Rei, con esta moción, tipo, isto non ven por doctrina política, nin ideario político, nin un dogma de fe do PSOE, isto é porque hai unha estrategia de tres personas que nunha sede, nun sitio, decidiron que isto lle podía perxudicar a Alfonso Rueda e ao Partido Popular e a ver si así, pois, de algunha vez arañamos un diputadiño. O que pasa é que con todas estas estrategias, as últimas enquisas de sondaxe xa lles dan a vostedes un diputado menos, de 9 a 8. Ainda vamos ocupando 2 RCs, pero pouco a pouco vamos camiño a un. Entón, é difícil de entender para a sociedade galega e para a sociedade política esta postura dun partido político como o PSOE que gobernou na Xunta, que debe aspirar a gobernar o cambio político na esquerda galega. A que aspiran xa vostedes? A que, co dedo máxico da súa opinión, todos os funcionarios dunha administración dunha comunidade autónoma como a Xunta de Galicia informen desfavorable porque vostedes así o piden ou o soliciten? Ou é que o Ministerio en Madrid agora, cando lle toque dar o seguinte paso, vai a recibir instruccións políticas prevaricando? Porque o que están pedindo, que funcionarios e técnicos prevariquen en contra de criterios técnicos, só por recibir órdenes estrictamente políticas. Xa veremos o que pasa. Puderon ter capacidade de decisión nos PERTES e nas subvencións, pero que este proxecto sairá ou non en función dunha tramitación administrativa, medioambiental e xurídica totalmente garantista, porque isto, de momento, non é Venezuela, nin é o Concello de Vigo. Gracias, presidente. Bueno, moitas grazas. Pecha o turno de intervencións dona Ana Laura Iglesias, do Grupo Socialista. Non se preocupe, señor Cubela, que as estadísticas tamén lle dan un menos en Vigo, un concelleiro menos, pero neste caso a vostedes. Mire, tamén lle podo traer eu a vostede as declaracións do alcalde de Sansenso, señor Temo Martín, que creo que é do Partido Popular, estando en contra de ENCE. Se quere tamén ya extraio, ya sino aquí, e a partir de ahora pues, tamén traeremos audios porque vemos que está totalmente permitido o uso de audios neste pleno. Mira, esta moción, aparte de decirlo, foi presentada moito antes de coñecerse a resolución do Goberno de España non que non se lle autorizaba a Altri o uso destes fondos. Mire, mentre o Goberno de España ten distribuídos máis de 600 millóns de euros na modernización das empresas desta provincia cos PERTE, o Partido Popular está obsesionado con Altri. Mentre o Goberno de España impulsa unha fábrica de microchips fotónicos en Vigo, a Xunta de Galicia impulsa unha macrocelulosa en Palas de Reis. Esa é a grande diferencia. Altri é un proxecto opaco. Toda a tramitación, dende a aparición dos directivos da empresa da man da Xunta ata o día de hoxe, está presidida pola ocultación. Sen ir máis lonxe, o memorando de entendemento asinado pola empresa e o Goberno galego o 1 de outubro do 2021 segue a ser segredo. E, por tanto, queda fora da lei de transparencia porque así o decidiu a Xunta de Galicia, moi transparentes. Que agochan? Que é o que case a mediados de 2025 dalle vergoña o que asinou o señor Núñez Feijóo en outubro do ano 2021. Tanto teñen que ocultar. O de Pemex, outro gran proxecto industrial que ia ser o maná industrial de Galicia, xa sabemos como acabou. O de Altri tamén vai acabar mal, moi mal. Así que voten a favor desta moción e empecen a resarcirse da peor decisión que puideron tomar, que foi a de apoiar a construcción doutra celulosa, dunha macrocelulosa no noso país. Estamos diante dun novo fracaso estrepitoso e sonoro da Xunta de Galicia. Altri é a última expresión do fracaso de Feijóo e agora de Rueda. Non teñen un proxecto industrial para Galicia ou simplemente non teñen proxecto para Galicia. Perdón.
Procedemos á votación do punto número 10, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista para exixir á Xunta de Galicia que desista do proxecto de Altri e poña en marcha políticas industriais propias do século XXI e solicitar ao Goberno de España que non conceda ningunha subvención á macrocelulosa. Votos a favor? Votos en contra? Queda rexeitada por a maioría de 14 votos. Levantaron todos a man. Punto número 11 da orde do día, moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Deputación e da Xunta de Galicia que asuman a creación da Vía Verde das Rías Baixas a través dos tramos Pontevedra-Vilaboa-Soutomaior, que ven de liberar a DIF, e Pontevedra-Barro-Caldas-Portas. Ten a palabra don Gregorio Agís, do Grupo Socialista. Gracias, presidente. Bueno, anuncio reiterado estes días por parte do Ministerio de Transportes da súa disponibilidade para a cesión de 14 kilómetros de vías en desuso entre Pontevedra e Arcade, unha oportunidade que lle toca liderar a Diputación de Pontevedra e a Xunta de Galicia, pois abre as portas a crear a quinta vía verde de Galicia, a terceira da provincia, e a executar por fin, unindo estas tres sendas existentes, a gran vía verde das Rías Baixas, que, cun trazado de 59 kilómetros entre Villagarcía e Vigo, está chamada a converterse na vía verde máis importante do noroeste de España. A Diputación de Pontevedra ten unha excelente folla de servizos neste eido. A anterior presidenta da Diputación, Carmela Silva, liderou a execución da vía verde do Salnés, a primeira da provincia. O mesmo obrigou, co seu impulso, a unha xunta obstrucionista a asumir a reparación da bella ponte ferroviaria de Portas. O goberno anterior asinou o convenio con Villagarcía, Caldas de Reis e Portas en decembro do 18. Inaugurou a vía verde en agosto do 20, cun gran acto público converténdose nun éxito inmediato e nun motor da dinamización social e turística. A Diputación licitou unha actuación de 356.000 euros, no que quedou pendente a parte da Xunta que non entrou en servizo ata un ano despois. O certo é que a Xunta elaborou no 2010 un estudo sobre tramos ferroviarios en desuso co obxectivo de convertelos en vías verdes de aproveitamento socioturístico. Pero, como sucede con tantos estudos, acabou nun caixón da Consellería. Por aquela época, a exconselleira Beatriz Mato comprometeu o 35% do financiamento para a vía verde do Salnés, pero nunca chegou a asinar convenio coa Diputación nin cos concellos. Tanto foi así que, diante de tanta incerteza e falta de compromiso, Carmela Silva tomou a decisión de que a Diputación asinase un convenio cos concellos para botar a andar a ansiada infraestructura. Posteriormente, en febreiro do 21, e baixo o impulso do PSOE, nos gobernos locais de Pontevedra e Villagarcía, os concellos polo que discorre a vía verde do Salnés, Villagarcía, Caldas, Portas, acordan con Barro e Pontevedra traballar conxuntamente para estender esta senda ata Pontevedra, sumando así 15 kilómetros aos 9 xa executados no Salnés, creando así a nosa provincia a máis importantes vías verdes de Galicia. Froito dese acordo, a Consellería Socialista de Desenvolvemento Sostible do Concello de Pontevedra elaborou durante o mandato pasado, xunto co colectivo Pedaladas, unha proposta de trazado para o treito Pontevedra-Portas, que ao longo destes municipios e dos de Barro e Caldas aproveita tramos da vía en desuso, como a bella ponte sobre o río Lérez, en Pontevedra tramos do Camiño Santiago e diversas sendas forestais. Encárgase tamén de elaborar en maio do 21 unha memoria valorada de obra que cifra en 2 millóns de euros o custe total de execución material. Ademais, acorda coa Fundación dos Ferrocarrís Españois as características desta senda para integrala a todos os efectos na rede oficial de vías verdes de España. A partir de aí, o Concello de Pontevedra financia con fondos europeos a rehabilitación da Ponte do Lérez e o Plan de Sostenibilidade Turística en Destino logra máis financiamento europeo, concretamente 700.000 euros dos fondos Next Generation para o treito correspondente ao seu tramo municipal da estación de ferrocarril de Barro, proxecto que será licitado e executado neste ano 2025. Ao final do anterior mandato municipal, tan só queda pendente e segue a quedar o compromiso da Xunta para financiar, xunto coa Diputación de Pontevedra, os treitos que descorren entre Barro, Caldas e Portas. A chegada á vía de Salnés ata Pontevedra, cun total de 24 km, é executada a que agora propón o Goberno de España entre a estación de Pontevedra
e a de Arcade, cun total de 14 km. Tan só quedaría por unir mediante senda peonil e ciclista Arcade con Chapela por 16 km para enlazar cos treitos da Vía Verde en Vigo e Redondela. Agora, o noso presidente da Diputación toca estar á altura do legado que recibiu. O Ministerio de Transportes xa expresou a súa vontade de cesións das vías entre Pontevedra e Arcade. Ven expresalo tamén novamente o alcalde de Vilaboa, César Poza. Mentre se suceden as novidades, o presidente da Diputación, Luís Pérez, está a reaccionar cun comportamento errático. A última mostra deste nerviosismo foi publicar unha carta, antes de remitila, por certo, ao Ministerio, esquecéndose, ademais, por completo da vía verde entre Pontevedra e Portas. Así, señor López, corresponde sentarse coa Xunta e asinar un convenio para a redacción do proxecto e a execución das obras destes novos treitos de vía verde. Compre aquí lembrar que a vía verde Pontevedra-Arcade... O seu tempo queda para a seguinte intervención. Gracias. Ten a palabra don César Mosquera. Grazas, señor presidente. Vamos a ver. A liña de máis velocidade, estritamente non é de AVE, non a que entre do eixo atlántico, pero, bueno, xa hai anos que se fixo e, bueno, pois tuvo unha serie de condicionantes e unha serie de avatares que non vou a contar agora, que tuven a responsabilidade de xestionalo desde o Concello de Pontevedra. Pero sí hai bueno, o de Pontevedra a Soutomaior, de Pontevedra a Devesa, aí había que diferenciar entre zonas, pois quedou afectado polo servicio ferroviario. En principio, o Ministerio, porque estuvo cambiando da DIF ao Ministerio, un parte das obras levounos a DIF, depois o Ministerio e demais, pois, en principio, desafectaba incluso a ponte que une Ponte Sampaio e Arcade. En aquel momento, estuera co alcalde de Soutomaior, o señor Reguera, naquele momento, pois si se falara con o señor Louzán, presidente aquí, en principio, pois, íase a botar man. Claro, unha ponte que une dous concellos non pode ser dos concellos, non ten que ser tal. Si, en principio, estaba disposto a seguir, pero, ao final, quedou trabado por a disposición, porque non foi desafectado. Eu teño moitísimas dúbidas, por eso estas cousas son así, son moi difíciles. Teño moitísimas dúbidas de que haxa unha desafectación e unha cesión definitiva deses tramos. A información que teño non é esa. Están dispostos a facer unha cesión temporal, co cual xa cambian bastantes condicións. Apartado A. Por que? Non vai dar tempo a explicar os motivos. Os motivos son que a Unión Europea quere que se faga o ancho internacional en todas as vías, polo menos de pasaxeiros, e, polo tanto, había que reservar unha terceira neste tramo para mercadorías. Esa é a razón. Pero o certo é que hai unha cesión temporal. Iso imposibilita que se faga a vía verde? Non. Pero xa non será estritamente unha vía verde, será unha senda que se poida facer, que igual en sitios hai que desviar do actual tramo. As dificultades técnicas existen, pero non son insuperáveis, a peor está, digamos, na chegada a Pontevedra, porque está a vía bella, está dentro do peche, pero, bueno, hai unha vía de servizo que máis ou menos se podría facer. Pero, claro, eso afecta a 3 concellos e, obviamente, pois había que poñerse a estudalo. Para facer unha expropiación, os concellos non van ter ningún instrumento, por tanto, non poden facelos. Por lo tanto, a idea do presidente de que os concellos pois é inviável. O sea, na práctica, é dicir, non se vai facer. Punto. E a Diputación si ten instrumentos, había que velo, red de estradas e tal, si polo menos ten máis posibilidades para poder en algún tramo que haxa que expropiar ou que sexa. Pero, claro, estes son asuntos con unha complexidade, porque vía verde, sí, pero depois hai que desafectalo. Está desafectado? Non.
Non está, que eu sepa, non está desafectado. Non vin ese escrito en ningún lado, a información que tiene o Ministerio é que non. Ahora, está en uso ou ten previsto usalo adí durante un tempo? Tampouco. Entonces, bueno, pois cede, canto, 5 anos, 10, o que sexa. Pois iso pode ser un lío monumental, porque aquí, por exemplo, aquí nun concello, igual a intervención ou secretaría, di, non, se a cesión non é por 30 anos non se pode facer. É por 30 anos igual non ceden. O sea que queda a xestión que facer. E isto non se resolve nin un tramo nin outro, dicindo, ala, xa está, facemos non sei canto. Eu creo que sí a Diputación debía arrimar o ombro, porque é a única que pode, porque o resto de deixar a man dos concellos a tramo, é inviável, radicalmente inviável. Entonces, pois creo que sí debía, pero sendo consciente da dificultade. Creo como un proxecto a longo plazo, que se pode ir elaborando, creo que sí, e, bueno, polo tanto, vamos a votar a favor da moción, pero, repito, non creo que sea a forma, porque isto, como necesita moita tramitación e moita xestión, non creo que se resolva dicindo, ala, unha moción aprobamos e xa está. Non, a moción será empezar a traballar e mirar todos os condicionantes. Moitas grazas. Ten a palabra don Jorge Cubela. Bueno, a verdade é que este é un tema importante do que falar. En calquer foro, e se no pleno da corporación, máis todavía. O que pasa é que eu creo que os compañeiros e compañeras diputados do Grupo Socialista veñen coa intención, a través desta moción, de impoñernos ao Goberno da Diputación e aos pontevedreses o seu criterio, a dar órdenes como se estiveran aínda no Goberno. Eu creo que presentar esta moción a estas alturas ven con moito retraso, porque lles vou a falar dunha serie de acontecementos que nas últimas semanas e tempos veñen sucedendo. O primeiro de todo é partir, que xa sabemos, por fin, despois de moitos nons do Ministro e do Goberno do Estado, a execución e a posibilidade de facer esta actuación ou, cando menos, ceder o espazo necesario para que outros a fagan. Rexeitaba ata fai poucas semanas o Goberno do Estado, que goberna o Partido Socialista, con rotundidade este proxecto. Agora é certo que mudou de posición. Soubémolo a través dos medios de comunicación. Non houbo, por certo, nun plano de respeto e lealtade institucional, ningunha comunicación oficial, nin petición de reunión á Diputación de Pontevedra por parte do señor ministro Óscar Puente. Sendo así as circunstancias, foi o presidente da Diputación quen, con esta carta, que enseño ao público e aos cidadáns que nos están vendo a través de streaming, quen remite ao señor ministro, pois, tendo coñecemento a través dos medios de comunicación desta posibilidade, toda a predisposición e capacidade de negociación da presidencia da Diputación para chegar a un acordo nos termos nos que se poida plantexar isto. Pero ninguén, ata o día de hoxe, respondeu a ningunha cuestión. Sabemos que vostedes teñen información privilexiada, porque parece ser que din que sacamos a carta nos medios antes de mandarlle ao ministro. Bueno, é a opinión súa. Aquí está datada o 7 de abril, xa fai case un mes. Despois, pois tamén, dándolle a importancia que como partido político e formación lle damos a este proxecto, fomos o 11 de abril a Paredes, un lugar do Concello de Vilaboa, cos diputados e senadores nas Cortes Xerais que levan tempo, casi 2 anos, traballando con preguntas formuladas ao Goberno na consecución desta vía. Por certo, vostedes foron o día 21 e, oye, nin con a intelixencia artificial se dá plagiado a foto no mesmo sitio onde a fixemos nós. Están no mesmo muro sentados, isto digo de anécdota, porque nos fixo moita gracia. Están sentados no mesmo muro do mesmo veciño onde nos sentamos nós o día 7. Joder, estas cousas hai que ter un pouco de pillería. Ao do lado, home, que non salga o mesmo sitio que parece que nos están copiando. E dito isto, pois, home, a día de hoxe, que é día 25 de abril, estamos casi chegando ao 7 de maio, ninguén respondeu
só presentan esta moción a estas preguntas. Que vías van ceder e cando? Vai a chegar ao Goberno do Estado financiamento? Por que non preguntarllo? Ou terá que ser a Diputación e a Xunta solamente quen asuma as responsabilidades? Preguntamos, digo porque non o sabemos. Sabemos que o ministro está comparecendo estes días nunha importante comisión de investigación do caso Coldo. Non o digo eu, é unha comisión oficial, non é de secretos. Van a facilitar que se completa a vía verde dende Vigo a Vilagarcía cedendo os treitos necesarios ou non? Porque tamén outra persoa, que hoxe, por certo, sentou doctrina, e o felicito polas intervencións que tuvo o señor Mosquera, acaba de dicir que tamén considero que como gobernante en Pontevedra ten información non privilegiada, pero cando menos superior á que podemos ter algúns. Hai disposición a ceder realmente ou só vai ser algo temporal para sair do paso e contentar un pouquiño algún alcalde do PSOE, cando o Grupo Popular no das Cortes leva traballando moito tempo? Xa o di o lema deste goberno, tendendo pontes. Estamos dispostos, estamos a favor de reunir a todas as partes posibles para completar a grande vía verde das Rías Baixas, a grande vía verde do noroeste peninsular. E aí é onde nos imos a topar todos, si hai predisposición, si hai capacidade de acordo e, sobre todo, se hai unha mínima interlocución, porque estes asuntos non se resolven nos medios de comunicación, díganllo ao señor Óscar Puente. Por lo tanto, está o balón no tellado do Goberno de España, citándonos, contestando ou chamándonos. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Cubela. Ten a palabra don Gregorio Agís. Curioso, señor Cubela, ten que ser o Ministerio que se dirixa a vostede, non vostede ao Ministerio, o interés que teñe. A moción non obliga a executar, a moción propón, vale, e lle plantexa a importancia e a relevancia que ten que continuar con ese traballo de desenvolver esta importante senda. Propón. Con respecto a por que agora e non antes, efectivamente, o Ministerio teña unha hipótesis aberta da posibilidade de utilizar esa vía para mercadorías. Unha vez descartado, o comunica a aquelas institucións que están interesadas. O alcalde de Vilaboa e o publica en prensa. A Diputación, como nunca manifestou interese, desde que están vostedes, pois evidentemente non lle comunica nada. O Ministerio, eso de que teña que estar o Ministerio ao seu servicio, serán vostedes os que teñan que estar ao Ministerio de cales son as súas pretensións e que é o que pretenden, digo eu, vamos. Pero entendo e deduzco das súas palabras que van a apoiar a moción. Entendo que están de acordos, porque desde que o Ministerio de Transportes amosou a súa disposición a ceder estes 14 kilómetros das vellas vías entre Pontevedra e Arcade, nos manifestaron un gran interese, ademais do mediático, que neso son uns hachas. De feito, se vemos cales son a trayectoria con respecto a Vía Verde, este é un resumen perfecto da actuación do Partido Popular, que é simplemente estrategia mediática, propoñer, decir, fotografía. Por certo, a fotografía non é ningún muro, ningún veciño, é o petril da ponte polo que pasa a senda. Vostedes, ao mellor, foron ali a sacarse a foto, pero desa ocasión non a publicaron. Publicaron a carta antes de mandarlle ao ministro. Por certo, logo piden lealtade. Piden vostedes lealtade, a mesma lealtade que ten vostede, falando de que está declarando por ser, por certo, como testigo, non como imputado. Como imputados están vostedes en 50 procesos. Seguro que esta semana en algún están como imputados, o seu partido. Depois fala vostede de lealtade ao ministro. Bueno, vayamos ao caso. O Partido Socialista propón que se continúe co traballo, non ca propaganda, que se continúe con esta senda que se iniciou, como saben, no tramo Villagarcía, Caldas, Portas, que se completou entre Vigo e Chapela, e que falta executar ese tramiño ata Pontevedra, que está completamente orientado, e agora se pide á Diputación que lidere, que creemos que é unha proposta interesante, para facer todo ese tramo, ese trazado dunha vía ciclable, peatonal, entre Vigo e Villagarcía, que sería un referente en canto a mobilidade sostible. Ten moito traballo feito, póñanse as pilas, póñanse a traballar, a moción non pretende marcarlle o paso, que pretende poñer o foco na irrelevancia e na importancia que ten
esta execución Rematou desta obra o e seu pedirlle ao presidente segundo turno de palabra. Ten a palabra don César Mosquera. Grazas, señor presidente. A ver, repito que decir, creo, se non me falla a memoria, que quen primeiro sacou a idea de Vía Verde, polo menos un dos máis foi o noso diputado Luís Bará, da que era na oposición, dos de Soutomaior e demais. Repito, hai moito que aclarar. Creo que a Diputación pode facer un bo traballo e, en parte, imprescindible que o faga. Xa no seu momento iniciaba ese camiño e, que despois quedou fanada demais. Pero o señor Covela facía unha serie de preguntas pertinentes. Según a nosa información, responde a todas as preguntas. Financiación do Ministerio, en principio non. Algún tipo de expropiación ou axuda para facelo, en principio non. Cesión definitiva, non, porque non hai desafectación, o sea, siga afecto ao tal. Por que o fai? Porque o Ministerio non fixo nada durante anos e resulta que non ten previsión, pero está co apuro de que a Unión Europea ten que dicirlle que, aínda que non se vayan cambiar a ancho internacional, dicir, bueno, a previsión haina, de feito temos aquí isto pendente, máis ou menos. Pero, bueno, eso mañán cambia, pode cambiar. Entón, hai toda unha serie de problemas que puxen antes e, se cadra cambiaron, información no Ministerio directiña, quentiña de hai moi pouco tempo, 5 semanas, 6, non máis, Polo tanto, creo que a situación... Eso quere dicir que non se pode facer? Non. Non. Quere dicir que hai que traballalo, facer as xestións, mirar o que se pode facer, etc. Eso que quere dicir. Por tanto, creo que non sería mala idea que a Diputación Desde logo, pola nosa parte, falo en nome do Concello de Pontevedra e o nome do grupo do BNG aquí, desde logo, toda a colaboración. Sei que o tema é complicado, seino perfectamente, pero tamén sei que pode ser viável. Pode ser viável. Por tanto, toda a colaboración que se queira para sacar adiante o proxecto, para ir avanzando. Se cadra máis difícil o tramo do norte, o tramo de Pontevedra a salir do Concello de Pontevedra, é máis difícil. Probablemente sexa máis difícil, a pesar de todas as propostas e non sei que houve, pero que está bastante complicado en algún punto, está casi imposible, que este do sur. Probablemente sexa máis fácil. Fácil, non, pero, máis fácil que o outro. Nada máis, vamos votar a favor nesa idea, esa idea de que a Diputación se poña ao frente, e agardo que fagan, desde logo, por nosa parte, toda a colaboración, e creo que experiencia en cousas destas bastante complicadas temos, e algo podemos axudar, se que é necesario, senón que faga a Diputación sola, vamos. Moitas grazas, señor Mosquera. Ten a palabra don Jorge Covela, do Partido Popular. Señora Gis, se van a caer na estrategia como fan sempre nas instancias, en moitas instancias, non en todas, en moitas, do PSOE, a ver quen é primeiro, quen vai segundo, en fin, a actitude soberbia neste tipo de xestións non pode ter cabida. Aquí hai partes, administracións, xa nos diriximos oficialmente ao Goberno do Estado. O Goberno do Estado puido facelo de outra forma. Descoñezo a saída de que agora cambia de postura. Benvida sexa, nós queremos facer esta actuación. O presidente da Diputación manifestou públicamente en moitas ocasións, non o pode dicir máis alto nin máis claro, que a Diputación vai estar para o cofinanciamento e ao liderazgo desta infraestructura. Pero nin a infraestructura é de titularidade da Diputación, nin se sabe se hai predisposición real e efectiva a cedela, e terceiro, si saber se o propio Estado vai a participar na propia financiación para poder organizarse. Digo eu, ninguén dixo nada máis. E se dixen onde estaba o ministro é porque era certo. Nin dixen máis matices, nin gaitas. Non está o PSOE para dar leccións de comparecencias nin de corrupción. Estos últimos meses non está, home, non está. Non está, home, non está, joder, non está. Nós non temos Jessicas en ningún sitio, joder, que non hai... De verdad, non me faga falar. Está o seu irmán no xudgado ahora mismo, por favor. É dicir, xa salvaremos algún día
mentres España estaba sin mascarillas, os médicos estaban sin EPIs, quenes e canto estaban e trincaron das arcas públicas e se enriqueceron cas mascarillas. Que de todo iso ven isto. En definitiva, non se alporicen, volvamos aquí. A Diputación leva, por favor, silencio, a Diputación leva traballando moito nesto. Non só iso, sino tamén apoiando iniciativas para seguir ampliando pois a Vía Verde. O mesmo Concello de Redondela, cunha deputada nas súas filas, pois ten unha subvención concedida da Diputación para facer unha actuación no seu Concello. Por certo, que creemos que ainda está sin adxudicar, despois dun ano. Entón, todos temos que pôr da nosa parte para facela. Que o ministro non lle gusta, a vostedes non lles gusta que o presidente se dirixira por carta? Oigan, pois se teñen información e nos poden dicir como hai que facelo, por correo electrónico, por vuelo charter, nos facémolo, nos querémolo facer. Xa veremos se a parte que lle corresponde contestar quere ou non. Pero estuvo moi atinada a intervención do señor Mosquera, que hoxe, por certo, lle reparteu sopas como berzas á bancada socialista en todos os puntos e neste tamén. Sí, repartiu sopas como berzas. Ahora, cada un que entenda o que quero dicir. Sí, en varios puntos contestoulle o Partido Socialista moito, sobre todo no dos remanentes, que, por certo, dignamente había un diputado alcalde que lle costou levantar a man, por iso o presidente foi moi hábil. A min tamén me hubiera costado como alcalde levantar a man e votar en contra de que os veciños poidan ter os aforros gastados. Nada máis, presidente. O tema non dá para máis. Ben, pecha o turno de intervencións de un Gregorio Agís do Grupo Socialista. Bueno, señor... A ver, vostede, quen falou de primeiro e segundo foi o señor Mosquera, que dixo que era Bará. Eu teño outra información que foi Beatriz Mato. Pero, bueno, vostedes acostumbran a isto, a pelexar pola publicidade que é o que son. É dicir, é o que fan vender a burra, tanto o BNG como o Partido Popular. A realidade que quen se puxo ao traballo foi Carmela Silva. E o que está executado e o que está mobilizado é gracias a Carmela Silva, precisamente. Gracias á Diputación. E o que se lle pide é que fagan vostedes o mesmo. Logo, saca os temas que fan recurrente de áticos. Un día igual temos que facer un listado dos familiares e dos fillos desta casa. Facémolo. Facémolo. Daqui xa, daqui, facémolo. Porque xa está ben. E falar de áticos vostedes e de corrupción, o partido máis corrupto de Europa, o partido condenado por corrupción, ten guasa. Outra cuestión, vayamos al tema. O Estado, o Ministerio... Volvamos ao tema. No, aí non le saque los colores a su voceiro, claro, aí non. Que haga lo que quiera, que haga lo que quiera. Eso es moderar un pleno, señor presidente, eso es moderar un pleno, sí, señor. Estás falando vos, solos. No, está interrumpiendo su Estás falando vos solos. Non o entendo. Por favor, siga, señor Agís. Supoño que terá en conta o tempo que transcurreu. O Ministerio non fai sendas, señor Cubela. O Ministerio se dedica a desarrollar a infraestructura ferroviaria que vostedes deixaron paralizada durante moitos anos. Está nese traballo ingente. Esta infraestructura é supramunicipal, ten que estar liderada pola Diputación. Di o señor Mosquera que non é fácil. Evidentemente que non é fácil, como non foi fácil facer outro tramo, pero hai que facelo. O Ministerio fala de cesión porque descartou, por que agora? Porque descartou o uso de mercadorías para esa vía. E no momento que o descarta, o fai público e o transmite. E logo, se falan de lealtade, sean leales, precisamente. E non mintan, e non lle falte con respeto ao ministro ao que lle piden precisamente lealtade. E a carta se remite e se espera resposta. Non se saca nota de prensa e logo se envía a carta. O tempo porque o que... de gracia foi suficiente. Teño tempo porque me paralizaron. Pasou 33 minutos, vamos a proceder á votación deste punto número 11, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista para exigir da Diputación e da Xunta de Galicia que asuman a creación da Vía Verde das Rías Baixas a través dos tramos Pontevedra-Vilaboa Soutomaior, que ven de liberar a DIF, e Pontevedra-Barro Caldas Portas. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda rexeitada por a maioría de 14 votos. Non habendo
asuntos fora da orde do día. Pasamos á parte de información e control. Punto número 13, dar conta do informe de intervención sobre o período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de marzo de 2025. Número 14, dar conta do informe de intervención sobre o cumprimento durante o primeiro trimestre de 2025 dos prazos de pago de obrigas en relación co disposto na Lei 3/2004, pola que se establecen medidas de loita contra a morosidade nas operacións comerciais. Punto número 15, dar conta do informe de intervención sobre o resumo dos resultados do control interno do exercicio 2024. Punto número 16, dar conta do informe resumo do control financiero executado no ano 24 sobre as subvencións concedidas no exercicio 22. Número 17, dar conta do plan anual de control financiero e auditoría da Deputación a desenvolver durante o ano 2025. Punto número 18, dar conta das resolucións presidenciais e punto número 19, rogos e preguntas. Ten a palabra dona Ana Laura Iglesias, do Grupo Socialista. Sí, unha pregunta, queríamos saber cando ten pensado este goberno provincial reabrir a oficina de turismo do Mosteiro da Armenteira, tal e como se comprometeu a facer fai xa moitos meses. Gracias. Pois non habendo máis preguntas, perdón, ten a palabra o deputado Paco Ferreira. Presidente, bos días, eu quería facerlle un rogo que cando por alusión se fale deste diputado, porque parece que está de moda falar por min, que me dé a palabra en este caso, porque ao final sempre están falando aquí por min dicindo cousas que non son, e moitas veces incluso se quedan cortos, e a mí me parece mal. Entón o rogo é no turno que está perfectamente especificado no regulamento que se entendan por alusións. Un concepto e unha palabra moi ampla. Máis rogos, máis preguntas? Bueno, pois non habendo, damos por finalizada esta sesión. Moi bo día a todos e a todas.